O BNG rexeita a demagoxia do Partido Popular, mas tamén advirte da tendencia ás medias tintas do Partido Socialista. Sexamos claros, somos críticos con este Real Decreto Lei, basicamente por dúas razóns, porque incorpora medidas necesarias, mas non suficientes, e porque continúan a ser medidas temporais para tentar atallar ou, no mínimo, paliar problemas que realmente son estruturais. Parécenos necesario prohibir os desafiuzamentos para persoas en vulnerabilidades en alternativa habitacional en 2026 e sempre, mas é imprescindível actuar para garantir vivenda digna para todo o mundo, con políticas valentes e realmente eficaces que este goberno parece que se resiste a adotar. É de xustiza que as persoas con menos ingresos poidan garantir servizos esenciais como electricidade, gas, auga, calefacción, comida en 2026 e sempre, mas é preciso garantir tamén emprego e salario dignos, comezando por un salario mínimo interprofesional que se sitúe en 60% do salario medio, como recolle a Carta Social Europea e cos datos de Eurostat. Hai que revalorizar as pensións, mas hai que facelo en base ao IPC real interanual para evitar que perdan poder adquisitivo. Sobre todo, hai que subir máis as pensións mínimas e non contributivas até situalas en 60% do salario medio co SMI, única maneira de ir reducindo as fendas de xénero e territorial. Quero lembrar que a Galiza ten as segundas pensións máis baixas do Estado. Xa sabemos que para o PP prohibir os desafiuzamentos é protexer os inquinocupas, que subir o salario mínimo arruína os empresarios e fai colapsar a economía, e que preferirían subas das pensións de 0,25% que se aproximasen a €1 ao mes. Mais isto non debe nunca ser excusa para que o Goberno non faga máis e mellor con medidas valentes e, ademais, permanentes. Teñen que optar por cumpriren coas maiorías sociais e os povos ou por continuaren con medias tintas que só facilitan o camiño da ultradereita. O BNG teno claro, nós cumprimos, votaremos a favor deste Real Decreto. Obrigado.